Imos aproveitar, para min é moi pouco tempo. Foi moita ilusión estar con esta hoxe aquí esta tarde, benvida. Bueno, a verdade é que me recibeu con unha sonrisa de orella a orella que ata me fai a min o triple de ilusión estar aquí hoxe, Dios mío. Ai, que maravilla. Sí, porque que me encanta todo o que dis, porque para min eres a persoa con unha sabiduría do tradicional máis a parte científica nunha combinación perfecta. Ai, Dios! E a terceira pata é que o comunicas moi ben. E a vista está a cantidad de xente que che consultamos e che preguntamos. Sí, é verdad. Bueno, ao mellor puxastes mo título moi alto dicindo que a parte científica a teño controlada, sei máis ou menos, pero... Sempre podemos aprender máis, sí, pero, sí, sempre. Claro, hai que dicir, mira, ata aquí sí, logo de aquí en diante terei que consultar ou buscar. Sí, sí, claro. Eso eu creo que é o que nos dá fiabilidade, non? Sí. Que o que estás contando é porque o sabes. Sí, sí, e máis sabes o que pasa? Que a mí eu non son unha persona que me relaje por saber unha resposta. Teño que buscar máis. Sempre estou en trámites de intentar estudiar un pouquiño máis profundo ou saber o porqué a min, eu son como unha meniña pequena, é por qué? Pois necesito. Mira, como temos pouco tempo, eu quero che preguntar para que nos des unhas, polo menos unha guía básica para, agora que iniciamos o mes de maio, a xente se bote a horta e queira iniciar dende o punto cero unha horta, pero primeiro tiñamos aínda unha mensaxe que queríamos ofrecer para, bueno, a ver qué consulta que quedó pendiente. Hola, buenas tardes. Mira, me llamo Sonia y os escribo desde Guipúzcoa. Primero, enhorabuena por el programa porque es una sección estupenda y Nuska una maravilla. Aprendemos un montón con ella. Y la duda que tenía era preguntarle si quería hacer bancales a ras de suelo, si le parecía bueno elevar un poco el bancal y mezclarlo con alguna cosa que lo haga más ligero, porque la tierra donde yo vivo es muy húmeda y muy compactada. Y luego, ¿de qué anchura le parecía adecuado hacer los pasillos? Venga, pues muchísimas gracias. Agur. Mira que isto ven dentro do que é a configuración e deseño dunha horta. Sí. Para min o titular é que parece que se están poñendo de moda os bancais. Sí, pero porque cada vez queremos plantar máis meses durante o ano. Non é o mismo plantar na primavera que planta calquera persona ou no verán, que temos o chan predisposto, que ter que plantar na nosa terra co que chove e co limosa que é co que se compacta no inverno. Dámoslle as grazas a Sonia de Guipúzcoa. Respondelle a ela dicía pros bancais a ras, sin subilos un pouco. Sempre que o subas un pouquiño está genial, sempre vas a favorecer o cultivo das plantas que vayas a plantar. Está claro que canto máis o subas, mellor vai a estar a planta, porque nos bancales máis altos, máis de medio metro, por exemplo, a terra non vai a enfriar tanto como se está en contacto directo co chan directo. Non vai a quentarse tanto como se está tamén a ras de chan. Cando chove moito, enseguida drena a agua, porque está no alto. O sea que sempre vai a ir moito mellor, non? E ao non pisalo nós mesmos cos nosos pés, non lle axudamos a compactalo ainda máis do que o compacta a incidencia da meteorología. Entonces, levantalo como diela unha cuarta diso ou algo así, está genial. Eu estou segura de que cando traballe 2 ou 3 anos a esa altura vai a querer un pouquiño máis alto. Porque son moito máis cómodos, moito máis produtivos. Tamén cómodos, pero produtivos tamén. E a outra pregunta que facía é canto lle recomendo deixar entre pasillos, entre bancales, se é solo para pasar cos pés con un caldeiriño, pois con medio metro chega. Pero menos de medio metro tampouco lle aconsello, que sea cómodo, si ten sitio, claro, evidentemente. Pero, si vas a ter que pasar con unha carretilla chea de algo, de maleza, que sobresala un pouquiño, os pasillos se teñen que pasar a 1 metro, que é máis ou menos o que teño eu, é cómodo para pasar co carretillo cheo de cousas. Isto ven sendo xa tamén un pouco o que son puntos chave a hora de ter en conta para facer unha horta. É dicir, o primeiro é da eira que teñamos, do lugar onde queremos poñela, ver cousas que teñen que ver coa luz, co vento, coa humidade. Ese sería
o primeiro, escoller o lugar onde poñe a bandeira, non? Sí, porque, claro, podemos ter un sitio amplio no que vamos a empezar un hortelo, empezámoslo sempre con unha ilusión tremenda, e diximos, bueno, pois aquí por a miña comodidade. Entón hai que parar un pouquiño a pensar, primeiro, que o hortelo que vayas a poñer ten que ter unha incidencia de luz de mínimo 6 horas ao día. Esta xente maior igual xa che di, aí non se che vai dar nada, nena. Bueno, tamén é verdad, pero tamén direi que, bueno, respetando ao máximo a súa tremenda sabiduría, tamén direi que os tempos van cambiando. Eu recordo de nena que cando en noviembre viña o que lle chamaban o pechaportas, e o pechaportas había que pechar a porta, esa non era primavera hasta maio ou así, e chuvía e ventaba todos os días, ciclogénesis explosivas, día tras día. Entón, iso agora xa non é tan así, non? Entón, a xente vai maior... depender tamén de que vayas a plantar, que precise ou queira unha zona máis de abrigo ou que máis aireada, Sí. porque favoreza logo a ese tipo de planta. Sempre vamos a tender a buscar un sitio moi soleado e moi aireado. Dame igual que a planta non lle interese que haga unha boa aireación, pero por norma general todas as plantas necesitan unha boa aireación polo motivo de prevenir fungos, porque vivimos nunha zona moi húmeda, moi ácida, e un entorno fabuloso para os hongos, non? Para que proliferen, tanto nas plantas como no ambiente. Entón, xa vamos a buscar sempre soleada e aireada, que non estea debaixo de uns carballos, de uns pinos, de un nojal que nos asombre demasiado. Entón, eses son uns puntos moi a ter en conta. Vale, xa temos aquí o... Xa temos o hortelo. E agora decidir, novamente pregunta trascendental, tradicional ou horta ecolóxica rexenerativa? Sí, mira, todo é bo. O sea, a hora de alimentarse, o con que o intentes xa está ben. Pero hai uns puntos que nos van a facer máis velo ao favor de horta ecolóxica regenerativa. Na horta tradicional ou masivo ou monocultivos ou o que sexa, van a ter que usar abonos químicos, porque non dá a vida para facer abonos nin fertilizantes naturales como podemos facer na nosa horta, non? Como pode ser o compost ou o vermicompost. O uso de fitosanitarios químicos nunha horta tradicional ou masiva está máis á orden do día, non? Nunha horta máis recollida, regenerativa e ecológica, o que podemos facer é controlar as plagas e as enfermedades de xeito natural, porque témolo como máis recollido, non? Entón, témolo como máis á man. O sea, fomentando a biodiversidade, que iso é un dos puntos principales a ter en conta nunha horta regenerativa e ecológica. Fomentar biodiversidade, deixar que os bichos veñan. E así tamén veñen os seus depredadores naturales. Ala que me veño arriba, xa teño o lugar. Xa temos o sitio, está vou o sitio ideal. horta ecolóxica rexenerativa, perfecto, por suposto. moi ben. E agora vou á feira. Veña, vamos alá. Hai que deseñar. E vai haber unha horta principal, sí, por un lado, sí, sí. E logo outro tipo de plantas que van a axudar a polinización. Sí. Entón vou á feira. Ala, sesa o que sesa, como queiras diseñar a túa horta, que hai moitísimos tipos de horta, sempre tens que pensar, bueno, pois, esta zona é para as cousas que eu vou a comer, e arredor temos que pensar sempre en poñer plantas que atraen polinizadores e plantas olorosas que vayan a rechazar moitas plagas que nos van a vir aos cultivos. Entón, boli e papel, aromáticas, por exemplo, albahaca, prixel, cilantro, mentas, calquera, hierbabuena, romeo, tomillo, lavanda, erva luisa, mira, ruda, salvia, podería estar así, dicindo, podería facer un resumen no 1 de maio, e dicirche, podíache dicir, calquera planta aromática é benvida na túa horta. E despois acompañar as ervas aromáticas con flores que atraian os insectos polinizadores, non? Tanto as abellas como as mariposas, as mariquitas, as crisopas, as néspras, todo tipo de bicho que nos vai a axudar a polinizar a nosa horta de xeito natural, non? Pois cosmos, margaritas, gladiolos, caléndulas, tajetes, que moitos destes, co seu olor, tamén fan efecto de rechazo e de repulsa para moitos insectos que son plagas para as nosas plantas. Entón, bueno, podería seguir, borrajas... Eu xa fui á feira e trouxe... Xa fomos á feira, xa temos todo... Tomateños, os pimentos, claro, estou pensando xa na cuestión da tempada, porque logo cada estación vai a ter unha serie de plantas que vou a poder pôr na miña horta. Vai a ser tamén importante que teña en conta desde o primeiro momento a compostaxe. Sí, claro, claro. A vermicompostaxe. Sí. E
os accesos e os bancais dos que falaba tamén Sí? esta ointe. Pois mira que aceitado estaba o audio este, non? Porque se queremos ter unha horta regenerativa, temos que regenerar en unha roda que nunca acaba o material todo que collemos, compostalo para despois fertilizar as plantas con ese mismo material e así regenerámolo. Estamos fertilizando de un xeito totalmente natural. E o dos camiños sempre é para, isto dá igual que sexan bancales altos, a ras de chan ou semialtos, non? Como quería facer a nosa compañeira. Pero sempre é bo deixar camiñiños solo para pasar, para non ter que pisar os cultivos. O sea, que o bancal que fagamos, que lle podamos chegar ao medio do bancal de xeito que poidamos chegar sin ter que pisalo por un lado e polo outro. Non é sobresaínte, é excepcional, Óscar. Nun minuto vai me dicir En algún un minuto. consello para mercar o plantón, que é o que me falta para completar esta horta. Vale, pois como un minuto, xa sabedes que a min non me chega a nada, vamos a facer unha cousa. Cando non sepades moi ben, que eu entendo que hai tanta demanda agora de cousas diferentes, que é casi imposible para unha persona que está empezando. Entón, que te fíes do que están vendendo, porque os que fan os plantóns, os que se dedican nos viveiros a facer plantón, eles sí que saben que é o que hai que plantar nesa época. Non se van a arriesgar a facer plantón de algo que non se vai a dar nesa época. Entón, cando queiras ir a comprar algo, fíate do que están vendendo. E despois, pouquiño a pouco, xa saberás máis cousas, porque sí que hai cousas que se poden plantar como fora de temporada, entre comillas. Maravilla, Óscar, é para mí unha honra Foi compartir como minutos aquí na Radio Galega. Foi como un relámpago, isto foi un visto e no visto, Dicho que sí, Temos que quedar outro día, tens que quedar outro día. Eu Sí. pensando, ai, oxe, que outro con Óscar. E ao final quedou o noso tempo. Ao final quedou un sinal, bueno, como Ben sempre, aproveitado. cando se está ben, a verdad que o tempo pasa máis rápido. Pero seguimos nas redes e aquí na Radio Galega. Sí, aí estarei, e aquí estarei, pa semana. Deica, un biquiño.